O Castro da Croa en Posmarcos é un dos xacementos máis singulares da comarca, cunha localización estratéxica. Despois da súa adquisición por parte do Concello, ao atoparse nun terreo particular, o Executivo local iniciou unha serie de pequenas actuacións co obxectivo de garantir a súa conservación e posta en valor. Agora, coa finalidade de seguir avanzando no seu estudo, o alcalde José Carlos Vidal vende solicitar o apoio da Xunta para promover novas investigacións, aproveitando o ben conservado que se atopa o xacemento e o gran potencial que ten para a mellora e coñecemento da idade de ferro en Galicia. Solicitarlle pois unha axuda, unha subvención para poder agora facer un estudio, digamos, de xeo radar, e incluso proceder a algún tipo de excavación do Castro da Croa de Posmarcos que adquirimos o ano pasado e, bueno, queremos emprender o que é o seu estudio, non? Polo menos inicialo, na línea, ademais, que estamos traballando no Concello, que xa non sería a primeira excavación arqueolóxica que fixemos. O ano pasado nos pusemos ca excavación da Corte do Santo, nesa primeira fase, que ademais, bueno, vimos que era interesante tamén facer unha segunda, que tamén queremos facela agora este ano. O rexedor confía en que a Xunta atenda a súa solicitude, xa que se trata, segundo el, dun proxecto de gran interese que permitirá poñer en valor un dos grandes tesouros patrimoniais do municipio. E penso que é interesante non só xa para a historia da Pobra, sino incluso do Barbanza, non? É un castro moi interesante que presenta unhas características, ademais, pois moi concretas e moi específicas. Eu penso que van a salir cousas interesantes de aí. Esperamos contar ca axuda do director xeral de Patrimonio, tal e como, pois, de alguna forma, pois, se comprometeu, non, a facer.